Posiblemente, Castelao foi unha das persoas máis importantes da historia contemporánea de Galicia. Castelao destacou no ámbito social, cultural e político. Escribiu, casi me atrevo a dicir, centos de libros. Fixo ensaio, fixo contos, fixo obras de teatro. Tamén foi moi coñecido por as súas ilustracións cheas de humor e ironía, vamos, alquetranca galega, que foron recollidas nos seus libriños de cousas. Castelao sempre se preocupou polo pobo galego e polos nosos gandeiros e polos nosos labregos. Quizás a obra máis importante de Castelao é Sempre en Galiza, un ensaio que consta de 4 libros. Cada libro foi descrito en distintos puntos do mundo. O primeiro tomo foi escrito entre Barcelona e Valencia. O segundo, xa no exilio, en Nova York. E o terceiro e o cuarto foron escritos na quinta provincia galega, Bos Aires, Argentina. Apuntei aquí unhas frases que me gustaría ler para todos vos e que me sirviron de inspiración para a seguinte maxia. A vaca é o símbolo da paz. A vaca esqueceuse dos cornos e danos o seu traballo e o seu leite, a súa carne, o seu coiro e a carne e o coiro dos seus fillos. Non nos pode dar máis. A vaca é a ama da cría da humanidade. O día que seipamos o que vale unha vaca, Galiza quedará redimida. Castelao foi a luz que iluminou a moitos e moitas galegas. Espero que disfrutendes esta maxia en homenaxe a Castelao e aos nosos labregos. Tamén facer un xogo con un xornal e sacar un xornal que escriben en castelán non mola, pero bueno, hai que sacar a nosa terra. Neno, que la lío. E non lle cabe máis. Bótalle todo aí.